Bueno, pois demos volta para atrás, o barco saliu, merda, vaime cair, non. O barco saiu e eu protestei que a miña bicicleta non a subiran, porque a estaba vendo e non a subiran. E xa salira, xa tal, eu reclamei e o barco volveu para atrás, volveu a atracar e agora vamos subir a bicicleta e xa salimos. Así que nada, vamos camiño a Singapur. Se están a metendo. E nada, pues moi agradables, a verdad, porque así que saben comigo no barco. E nada, vamos a Singapur e nada, estou en Batam e de Batam a Singapur xa queda nada. Bueno, pois estamos en Singapur, viñamos facer unhas compriñas, pois unhas pastillas de freno, unha roda, unha cubierta nova, bueno, con un poquinho de trapallada por aí que comprei eu. Nada, Singapur, pois nada, un país moi pequeniño. Para mí non ten moito interés, é un país que é basicamente unha cidade con rascacielos enormes, tráfico, aunque teño que decir que o tráfico non é demasiado e os coches non pitan moito, quizás é porque veño acostumbrado de Indonesia, pero ben. E nada, se vos fixandes, esta rúa está toda adornada polo tema do Ramadán, o mes do Ramadán, que xa está a acabar. Entonces os musulmáns teñen agora vacacións, se teñen 2 semanas, son como as nosas navidades, pois eles teñen nesta época. E aquí en Singapur non sei o que son, a ver, hai musulmáns, está claro, pero supoño que habrá outros religiosos, pero bueno, estou un pouco perdido aquí. En Singapur hai moito occidental, de feito é un país moi occidentalizado. E iso vos conto de Singapur. Un país curioso porque creo que obtuvo a independencia de Malasia no 65, podome estar confundindo, vale? Nestos últimos 50 anos tuvo un crecimiento económico que é de admirar, un país que agora é o terceiro país con maior renta per cápita do mundo, conseguido en 50 anos, parándovos a pensar que Singapur é un país moi pequeno, sin ningún tipo de recurso natural, o único tipo de recurso é o humano. Conseguiron pois o éxito económico que todos os países buscan. Bueno, deixamos Singapur, entramos en Malasia. Cando pasemos este estreito de mar, eses edificios que están ao fondo, eso xa é Malasia. Moi informatizada o peaxe a fronteira de Singapur, demasiado informatizada para min. Tuve que atorei un pouco porque ao final tuve que vir unha persona a axudarme porque xa había un atasco detrás miña. Nada, pois eso, Singapur un paso moi breve. Pode ter 40-50 km de punta a punta, de norte a sur. E bueno, Malasia uns 1000 km. Iremos basicamente polo oeste do territorio. E nada, vou deixar de gravar porque agora vendrá a fronteira de Malasia e teño que facer os correspondentes procedimientos. Bueno, pois acabamos de pasar a fronteira de Malasia. Nada, unha fronteira bastante fácil, a verdad. Teñen como un apartado específico para as motos que é por onde pasei. E a verdad non me chequearon nin a bicicleta nin nada, foi super rápido, en 5 segundos. Puxéronme 2 preguntas, puxéronme o sello no pasaporte. Xa arranquei.
foi moi rápido todo. Bueno, pues estamos en Malasia, estamos no último día de Ramadán, moi importante. Un mes que eu ao principio, antes de sair ao viaxe, tiñalle medo, de feito mirara cando caía o Ramadán para que non me tocara en ningún país árabe. Pero como dicen os vellos que non quere caldo 7 tazas, pois ao final apañeino. E apañeino en Indonesia e estou apañando en Malasia tamén. Bueno, vamos a explicar un pouco o Ramadán. Todos sabemos que é o ayuno, que non poden comer durante o día, pero bueno, vamos ver certas cousiñas que me parecen interesantes de contar. Bueno, como sabendes, a estrutura un pouco do Ramadán é que eles, como se estruturan a vida, é que eles, cando cae o sol, poñense a comer. E cando digo poñense a comer de verdade, é dicir, empezan a beber e empezan a comer, pero como se non houberan comido durante todo o día. E despois, do acabar de comer, moitos van a mezquita a seguir rezando, ou, pois, eu que sei, a falar ca xente. É tamén un momento de, pois, de social, non? De falar co veciño, ou, bueno. E algúns outros, pois, xa van a dormir, ou que sexa. E despois, ese período da noite, pois, é un período que cobra bastante vida, que hai bastante movimento, moito barullo, botan petardos ou fogos artificiales pola noite. Bueno, pois as noites cobran bastante, un sentido bastante especial no Ramadán. E despois, a eso das 4, 5 da mañá, antes da saída do sol, levántanse, bueno, ou que estaba pululando por aí, pois volve para casa e poñense a comer hasta comen. E despois si que iso das 10 do día si que está todo moi parado, porque ou moitos están dormindo, ou moitos como que están relaxados, como que non se move moito. Non vexo moita actividade nos pueblos. Estou falando dos pueblos, as cidades xa é outro rollo. Bueno, entonces decir que tampouco poden manter relacións sexuales, vale? Decir que se mantés relacións sexuales tes que dar 60 comidas a beneficencia. E se comes durante o Ramadán, que sabemos que o diñeiro todo arranxa menos a saúde, tes que pagar. Creo que non sei quanto é o que tes que pagar por día, pero en teoría eso vaise a beneficencia, aunque sabemos que o diñeiro é peligroso e moitas veces acaban nas silveiras. Excepcións ao Ramadán. As mulleres, que a veces vos dicíavos que en Indonesia que vía mulleres co hijab xantando, ou que me parecía rarísimo. Bueno, pois as mulleres que teñen período ou están dando o peito a un neno ou a unha nena, están exentas tamén do Ramadán. Bueno, están exentas de facer o ayuno, pero ese ayuno teñeno que recuperar antes do seguinte Ramadán. Bien, esos son as excepcións. Vale, e nada, sin máis, é un momento, pois, de festividade, aunque me costa a min celebrar algo sen poder comer durante o día. A mí pareceme moi curioso que fan. Pero bueno, non obstante, é un mes de festividade, donde pois os restaurantes pois a veces dan comida ou dan batidos de frutas, como me deron algunha vez, ou hai unha señora ou un grupo de mulleres que se pon a dar como pois algún tipo de dulce, os coches paran, colleno. Bueno, pois eu sinceramente beneficiéme tamén desas cousas que a veces pois ibas e dabancho gratis. Eso vos conto un pouquiño do Ramadán. Eso, e agora xa é o último día, hai moito petardo, moito fuego artificial, bueno, un mes bastante especial que me gustou vivilo desde dentro e conocelo un pouco e entendelos un pouco, porque, bueno, antes non os entendía tanto, parecíame unha cousa louca, e agora, pois, bueno, vexo con outros ollos, sinceramente, o tema do Ramadán. Vin xente tamén que cada un fai o Ramadán, a veces adapta-o a súa maneira. Falei con xente e dixeronme que eles non comían nin bebían. Despois falei con algún outro, dicía que cando tiña sede que bebía un pouquiño. E despois falei tamén con outro e dicíame que cando non bebían que comía.
Outro tamén díxome que pasaba porque que traballaba na calle e el non podía estar non podía non comer nin beber durante o día porque que senón non daba traballado. E bueno, pois cada un adapta o Ramadán como pode. Así que eso vos conto. Hoxe durmo nun cementerio musulmán tamén, bastante ben equipado, ten auga, hasta teño un chufe para cargar e todo. Vou enseñar un pouco, aunque é de noite. E aquí teño a tenda de campaña, e aquí teño as cousas que están a lavar, bueno, están a secar, máis que a lavar xa as lavei. E bueno, vou enseñar aquí unha tumba. Son bastante máis sinxelas que as nosas, os cementerios non están tan preparados. E bueno, eso, pois aquí temos unhas tumbas desta xente. Neste mediodía, bueno, hoxe polo día había bastante xente por aquí, pois limpiando as tumbas e rezando aos seus mortos. Escuitando esos petardos. Bueno, son fogos artificiales. Temos as famosas Torres Petronas, construídas no ano 98 e no seu día as torres máis altas do mundo. Agora xa non o son. Petronas é como, digamos, a empresa, bueno, todas a conocemos, sobre todo as que nos gusta as motos ou a Fórmula 1, é digamos, a Repsol de Malasia. Eso vos conto un pouco. Impresións de Malasia, pois é un país bastante... Bueno, esperábamos así un pouquiño como Indonesia, e non, nada que ver, pois xa moito máis desarrollado que Indonesia, onde se lle nota moitísimo máis poder adquisitivo a xente. Digamos que aquí xa non hai tanta moto, xa son coches, porque bueno, a xente pois xa ten máis poder adquisitivo. Moitas veces son coches novos e coches bons. As estradas están super ben tamén, hai moitísima autovía, xa non hai tanta venta ambulante típica dos países subdesarrollados ou en vías de desarrollo. É un país, bueno, pois como estamos no trópico, super verde, bastante chairo, a verdad, pouca montaña me teño atopado, a ver, montañas hai de vez en cuando, pero non son grandes portos de montaña. E nada, eso vos conto un pouquiño de Malasia. Ahora iremos... quedan como uns 600 km a fronteira con Tailandia. Bueno, si vistes, quitouno desa cana, meten basicamente, envolven arroz. Envolven o arroz nunha folla de palma e despois meten nesa especie de bambú, vale, e fan aquí o lume, e aquí teñenos o lume facéndose, e vanlle botando leite de coco polo burato e vais facendo lentamente. Son caros pro precio que hai aquí. Teñen costado uns 3 euros o canuto. A min xa me teñen cobrado máis, pero bueno, este pareceme que ten bo precio, por eso pillei para cenar. E arroz, está espectacular, non vos podedes imaginar como está este arroz. Está, pero así como moi meloso, pero non dulce. Pandai makan ah? Yeah. España. Pandai cakap Melayu? Tak pandai. Bueno, xa apaño aquí debaixo desta nave, parece que está bastante ben. Está en construcción. Bueno, que non me veñan a decir nada ni me boten, porque obviamente é unha propiedade privada. O caso, que ando aquí con jaleos ca bicicleta. A roldana esta
do cambio, do desviador. Xa non me... Xoxe salindo de Kuala Lumpur e íbame mal, a verdad, pero non me dera conta, como que facía un barullo. Non sabía do que era. E agora, limpiando a cadena, dime conta que todas as boliñas, que lle faltan boliñas. Estas boliñas son as boliñas dos rodamentos. Nada, vamos a intentar apañar ahora como podamos. E mañá non sei se atoparei unha tenda, pero bueno, a ver se teñen estas roldanas pro meu cambio, ou a ver se me vale algunha de Shimano. Cando fagades estes viaxes eu recomendo que traigandes Shimano. Shimano é unha marca moitísimo máis estándar, está en todos os países, e traendo Shimano a vida soluciona, é moito máis fácil de atopar cousas. O meu caso é un Cambios RAM que, bueno, non vai mal, a verdad, pero é moitísimo máis complicado encontrar repuestos, vale? A veces sí que son pezas que valen tanto para RAM como para Shimano, pero moitas veces, outras veces, pois é complicado atopalas. Por exemplo, as pastillas de freno son complicadas de atopalas. A veces nos países hainas, pero outras non. Entón, bueno, pois vamos a ver como apañamos isto. Mirande como me puxo o dedo unha formiga. Hinchoumo de todo. Ai. Entre os ecemas de Indonesia e agora a picadura esta. Bueno, pois estamos ali Murdipó, xa arranxamos a bicicleta, xa lle puxamos unha roldana aquí de cerámica, todas guapas, naranjas. E esperemos que duren hasta España e que non se me rompan máis. Esperemos que tamén o pedalier aguante, porque sigo sin atopar esta peza. Realmente eu levaba a peza comigo para desmontala, pero nun avión despisteime, cando collín un avión de Tokio a Sydney, despisteime e íbame no equipaxe de Mau e me la quitaron. E bueno, nada, estamos salimos de Ipoh, ahora vamos ir á fronteira con Tailandia. Quédanme, 300 kilómetros. Unos 3 días por aí, así, unos 3 días. 3 días en Tailandia e despois tiramos para arriba. E nada, estuvo chovendo, así que parei. Generalmente ando sobre a auga, porque senón farto máis esperar, pero hoxe non me apetecía andar e parei. Levo a bicicleta limpia e dixen, vamos a esperar. Bueno, pois esta é a comida que me vou lapar hoxe. E nada, contarvos un pouco, a Mau sigue mal, picou unha formiga, non sei se a vendes ben, pero está moi inflamada, se a comparamos, está bastante inflamada e fai 24 horas que me picou e a cousa non vai a menos, en plan, xa estendendo pola Mau. Entón, pois, non sei, fun á farmacia e deume isto, que é unha crema Betnesone, ni idea, e aquí deume, non sei que me deu, painkiller, pois e isto que é? Isto é un swelling, que non sei o que é. Bueno, isto, a formiga, pois era unha formiga, pero diría unha formiga normal, non era moi grande, tiña a cabeza roja, eso sí, pero anda con formigas de cabeza roja e desta, pero cando me picou foi como se me picara unha avispa, pero a avispa ao cabo do día a cousa vai mellor, pero esta non vai mellor.
Se a cousa non vai mal, se a cousa sigue mal, pois irei ao médico outra vez. Entre a dermatitis de Indonesia, que en teoría non se sabe moi ben, pero pudo ser causada por unha planta, ya a picadura esta a mordedura da formiga non salgo delas. Bueno, podendes observar aquí moita palmera, moita palma. Polos kilómetros que levo feito en Malasia, dame a sensación, non mirei ningún dato en internet ni nada que me esquecín, pero debe ser un gran productor de aceite de palma, porque hai moitísimo cultivo de palma. Ese aceite tan odiado en Europa, e aquí pois é o que utilizan. Eu xa levo uns cuantos litros de aceite de palma no corpo, porque me gusta moito a fritanga, a banana esta frita con rebozada nunha especie de masa, entonces levo comido que non está escrito. Tofu tamén frito, e bueno, aquí pois parece ser que non é tan denostado o aceite de palma como nós en Europa. Estamos moi cerquiña da fronteira con Tailandia, quedan como 80 kilómetros. A hinchazón da mao da formiga xa vai bastante mellor, xa non, ainda sigue un pouco inflamada, pero había un can aí. Sigue un pouco inflamada, pero xa non é o que era, xa non me molesta tanto, é mellor. Así que nada, supoño que mañá ya va. Ai, teño unha manía aos cas, son terribles, tú. Buah, que bicho máis tonto. Bueno, caso, que mañá chego a Tailandia, se todo vai ben. E de Tailandia todo para arriba. Hoxe durmo nestes baños que están a medio construir, espero que mañá os obreros non veñan moi cedo. Concretamente estamos nunha gasolinera moi cerquiña da fronteira con Tailandia. Nada, vamos co resumen de Malasia. Malasia é un país que a verdad eu non mo esperaba así, esperaba un país máis ou menos como Indonesia. É un país máis desarrollado que Indonesia, con moi boas infraestructuras, a xente é agradable, non? Pero xa non é o nivel de Indonesia, xa non che abren a porta de casa, son moi amables, se lle pides de dormir en algún lado sempre che dicen que sí cunha sonrisa, incluso a veces entras nos sitios que sabes que é propiedade privada, despois venche o dueño cunha sonrisa, unha botella de auga, necesitas algo, que sexa, son moi amables, pero en Indonesia abrenche a porta de casa, invitan-te a cenar, ofrecenche ducha, a veces hasta unha cama, é outro nivel de amabilidade, vale? Os coches, por norma xeral, en Malasia respetan bastante. A comida segue sendo barata. Malasia é un poquinho máis cara que Indonesia, bueno, eu diría que un pouco bastante máis que Indonesia, pero ainda así segue sendo barata. O problema da comida nestes países é que lle botan moitísimo picante. Como te despistes un pouco, xa lle botaron o picante e estás ca boca fervendo todo o xantar. E despois unha cousa moi curiosa de Malasia é o diñeiro. O diñeiro está ben, me refiero, utilízase moito diñeiro, moito efectivo, pero en moitos países o diñeiro está moi roñoso, non? En plan, como todo estropeado, pero non, en Malasia está, cualquier billete que collas están impolutos, teñen como deben renovar moito ao papel. E as monedas así pequeniñas son como un billete como moi plastificado, que parece de xoguete, entón ao estar tan plastificado non se estropea tanto os de menor valor. Cousas malas de Malasia. Segue chovendo moito, é unha predominante no trópico, chove moito casi todos os días. Seguen atopando bastante, tuve un lapsus,
chegan atopando bastante basura por aí, é dicir, en Malasia xa hai un sistema de recollida do lixo, pero ainda así hai bastante basura no monte. E outra cousa é que nestes países gustalle moitísimo o plástico. Malasia e Indonesia, se che poden dar, levas un batido, ca bolsa, ca palla, é un cristo a cantidad de plástico que se consume nestes países. E nada, eso é un pouquiño de Malasia. Tema marcas, digamos que Malasia é un gran exportador de aceite de palma, como xa vimos. O aceite de palma extraese dunhas semillas que genera a palma. Estuve no vendo, son as semillas rojas que se moi aceitosas. E despois tamén ten moito caucho, vale? E así como empresa importante, vou dicir solo unha, que é quizás a que conocemos todos, que é Petronas, que é unha empresa petrolífera, de gas, de lubricantes, aceites, bueno, todos os derivados do petróleo. Así que eso, vémonos en Tailandia. Beijos, chao, chao.